Bueno, Noemí, aquí estamos no Val Sobral, non? Sí. Isto, tendes aquí unha parafernalia montada tremenda. Bueno, isto non é noso, que o sepas que non lo ceden para que poidamos facer ensayos ou exhibicións ou cosas así, o sea, se portan moi ben con nós. Bueno, primeiro contame a vosa comparsa, non me da comparsa. Miúdos. Miúdos, non levades un ano nin dous, non? No, este é o noso 9º ano. 9º ano, casi nada. Contame un pouco a trayectoria, como nace esta comparsa? Bueno, pois nace a través dun traballo meu que tiña unha ludoteca infantil e nada, recopilamos os rapaces que tiña ali, con seus pais, con algún amigo, algún familiar. Bueno, vamos a desfilar en plan cachondeo. E, bueno, si nos animamos, de repente, pum, 40 persoas. E dixemos, mi madre, isto temos que organizalo ben, non podemos ir 40 persoas a facer nada. E, bueno, pois así, en nada, en 20 días ese ano, pois fixemos unha coreografía, buscamos equipo, que non tiñamos nada, nin carroza, nin nada, fixemos o que pudemos en 20 días. Cando as ganas poden, non? Sí, no, foi unha experiencia maravillosa, porque, xa che digo, a nosa primeira carroza foi de cartón nunha furgoneta, sempre o decimos, o sea, sempre volvemos atrás, todos os anos dicimos, a nosa primeira carroza de cartón, é bastante significativo. En 9 anos xa pasaron. En 9 anos, e pouquiño a pouco, bueno, pois imos subindo un peldaño, outro peldaño, intentando cada ano facelo mellor. Imagínome que o entroido tenche que gustar. Sí, moito. É algo que non digas, sí. Bueno, no. É que na nosa infancia non recordo un ano de non disfrazarnos. Non recordo nunca. Nós toda a vida, como digo eu, vivimos disfrazadas. Bueno, iso está ben, manter ese espírito. Sí. Digamos que un espírito co que hai que nacer. Sí, aparte que creo que nesta comparsa participan moitas familias, os pais cos nenos, entonces eso tamén é unha actividade, eu creo que é moi educativa, porque hai a veces que, bueno, os nenos fan actividades por eles mismos, non? E os pais por outro lado, pero nesto, polo menos, están todos involucrados, e de alguna maneira, pois salen o mismo día, participan o mismo día, disfrutan o mismo día. Entonces eu creo que, bueno, que a parte positivo. Hai nervios para mañá? Un pouco, sí. Sempre hai, sempre. Eu, polo menos, en todas as veces, desde que empeza o entroido hasta que acaba, en todas as saídas sí teño nervios. Bueno, este ano, alta costura. Alta costura, moi ben. Desvélame algo, xa que pouco me contaron de que como vai ser este ano, os traxes e todo. Contáronche pouco, non? Contáronme pouco. Pouco. Dixeronme que teño que vir o domingo, espectacular. Hombre, claro, iso son máximo, como digo eu, máximo, sí. Bueno, quen confecciona os traxes? Quen confecciona a cabeza pensante Esmeralda, chica rubia que estuvo antes, ela é a que fai patróns de gorros. Pero fai patróns para todas? Para todas. De feito, este ano vamos de varias cousas, sabes? Cada grupo de 6 vai dunha forma distinta, interpretando o que é a autocostura. Unhas van de tixeiras, outras de cinta métrica, así. E ela diseña todo, sabes? O patrón, bueno, xa se mirará, que cada unha vai de distinta cousa. É unha pasada, porque sodes 52, non? Sí. Un chollón, imagino. Un chollón. Cando empezades con todo isto? Empezamos en setembro, xa nos poñemos, Carai, setembro. Sí, en setembro. Dun ano para outro, a mellor vedes alguén e decides, iso está ben, temos que facer algo parecido ou tal ou cual. Como surdas as ideas? Non, as leva ela, sabes? Eu creo que... Ela é a que di, imos facer isto. Eu creo que, sabes, que xa debe, eu creo que ten 4 ou 5, cada ano decanta, entón xa lle vai quedando para outro, porque lida bastante. Ela ven aquí e di, hai que facer isto este ano. Sí. Chegamos e quedamos pois en setembro, reunión, empezamos xa a ir con ela ao taller, ela xa distribuye a xente en grupos, cada unha dalle o seu material para facer cada un o seu aparato, o gorro, pero bueno, todo pensante nela, sí. Comentaba con elas que isto todo tenche que gustar o entroido 100%. 100%, como o algodón, 100% algodón. Porque eu imagínome que hai a quen lle gusta o entroido e a quen non lle gusta, o aborrece totalmente. Pero término medio para a comparsa non vale, tenche que gustar. Ten que ser, si tes que, vamos, vivir os colores. Temos unha boa ruta. Bueno, mañán toca Redondela. Mañán Pontevedra, Pontevedra. Mañán é sábado Pontevedra, domingo Redondela, o luns imos a Tui, a Camiña, o martes a Bayona. Me cago en 10, que non perdedes unha. Hombre, que a ver, despois de pasar todo o traballo que se pasa, para quedar na casa non podemos. No. A ver, se imos e non gañamos nada, pasámolo ben. E se imos e gañamos algo, pois vimos máis contentos. Sobre todo un bo espírito de entroido. Sí. Sobre todo pasalo ben. Eso é o que eu fomento, ante todo, dentro da nosa comparsa, é o que intentamos fomentar. Nós non pasamos traballo para salir un día á rúa. Nós vamos a pasar traballo, sí, pero vamos a pasar traballo para despois disfrutar. Si podemos disfrutar 12 días, non vamos a disfrutar 8. O desfile de Arcade é un desfile moi lucido,
porque a rúa é moi ancha e aparte queda en pendente, entonces, o sea, no momento que xiras coa carroza de onde sale o punto de encontro e miras, é verdade que se enche Arcade sempre de xente, entonces xiras miras todo aquilo cheo de xente, porque costa abaixo, saber, a xente que mira o desfile mira todo costa arriba, genial. No momento que xiras miras aquilo cheo, sempre poñen un montón de bandeiras así colocadas, que está chulísimo. E a verdad que dá moito subidón, e despois, bueno, o calor dos veciños, que todo o mundo pasas, que guapa, que non sei que ben o facedes, que tal. Bueno, isto está genial. A verdade é que a Arcade cada vez vai a máis nisto do entroido, das comparsas. A verdade que sí, hai moito espírito de carnavaleiro. Imagínome que rivalidade boa, porque hai varias comparsas aquí en Soutomaior. Sí, de Soutomaior e do entorno, a verdade que sí, e moi ben. Pois a ver, temos os de Moreira, temos as marchosas, que son as pioneiras aquí en Arcade, surximos nós tamén. E, bueno, tamén hai que contar coa comparsa municipal de Entroido, que fai o Concello, que xa somos 4, hai 4. E despois, bueno, as máis achegadas así os veciños, que tamén de Ponte Sampaio, que, bueno, non son do Concello de Soutomaior, pero bueno, están aí ao ladiño e tamén temos moi bo rollo e moi guai. Imagínome que aquí hai un custe económico bastante alto. Sí, claro, a ver, nos intentamos pagar todo cos premios que vamos ganando, cos axudas tamén, porque hai sitios que dan axuda, outros que dan premio, e, bueno, pagamos unha mínima cuota aos participantes e vamos facendo así, tal. Miramos, vamos, hasta o último... Como ten que ser, Arcade dá algo? Sí, claro que dá. Hombre, se non xa lle damos, como non vai a dar, sí. Aparte moi ben, para ser un concello pequeno, a verdad que teño que decir... É que tendes de todo aquí, hai pouco estábamos no Nadal e agora estamos aquí de... Pois sí. Eu creo que o que máis custa é crear unión. Moi boa esa, Nati? E entón, é que é así, imos, ano a ano, pois o logramos, sabes? Hai veces que hai anos que mellor marcha unha xente, pero reentregase outra, porque, a ver, é como a todo. Tens que gustarche moito, sentir moito para seguir 9 anos e para o ano que ven volver. Hai xente que para un aniño, para despois volver a reincorporarse, ou por problemas de traballo ou de cousas. Pero, bueno, creo que iso é o máis difícil de lograr nunha comparsa. E nós, a día de hoxe, pois, temos que... Entón, con esa unión, sabes, organizámonos, vino pos ensaios, xa buscábamos sempre os domingos a mañán, onde a xente, sabes, ás 10, vamos moi temprano, porque hai nenas, depois van a catecismo, para poder organizar uns cos outros, e eu creo que o temos bastante organizadito, e a unión, bueno, eso se palpa, pois me gusta tanto ir.